Boas noites, queridos amigos e amigas. Estamos noutro círculo poético aberto. O ano pasado, en maio, principiamos este proxecto con moita ilusión e ganas de traballar. O camiño seguiu o seu curso e cada mes era unha nova esperanza. Agora que rematamos un ciclo para comezar un novo, sentimos a necesidade de celebrar este aniversario coa culminación dun acto físico e virtual, a elaboración dunha memoria ou revista, pola finalización dun ano de actividades creativas en conxunto con todos vós. Este primeiro aniversario debería ser un principio que nos mova ano tras ano para cumprir máis efemérides. Cada ano acabado, unha revista de momentos e recordos deberá nacer para conmemorar estes atos e fomentar o seu progreso, para que así quede representado o seu paso por este escenario de negra sombra. O círculo poético aberto desta noite de solsticio para nós renace hoxe para conseguir chegar a outra apoteótica fase lunar. Temos a protección da lúa e ela inflúenos con mestría e coa súa axuda faremos outros tantos círculos máis. Para nós, o círculo empeza e cerra de forma anual, de maio a maio, nun movimento circular e circulatorio, como ao sangue das nosas veas. A lúa é o corazón deste sistema e todos somos os seus satélites. Grazas por acompañarnos e sentir connosco este forte sentimento poético. O labor é duro, pero a gratificación que recibimos de todas e todos danos máis ánimo e ponnos as pra voar e vivir por enriba desta realidade. Só lembrar que este espacio artístico está libre de español, quer dicir, íntegramente en galego, mais calquera outra lingua será ben recibida. Agardamos que o pasedes ben, público e poetas, e que volvades pro próximo círculo poético aberto. Así que saúde e forza. Un texto meu en homenaxe a Sábato, vou ler o primeiro capítulo da súa novela O túnel. Bastará con dicir que son Juan Pablo Castel, o pintor que matou a María Iribarne. Supoño que o proceso está na lembranza de todos e que non se precisan maiores explicacións sobre a miña persoa. Porén, nin o demo sabe que é o que haberá de relembrar a xente, nin o porqué. De facto, sempre pensei que non hai memoria colectiva, o que quizáis sexa unha forma de defensa da especie humana. A frase "todo o tempo pasado foi mellor" non indica que antes sucedesen menos cousas malas, senón que, felizmente, a xente bótaas no esquecemento. Dende logo, tal frase non ten validez universal. Eu, por exemplo, caracterízome por lembrar preferentemente os feitos malos, e así podería dicir que todo o tempo pasado foi peor, se non fose porque o presente paréceme tan horríbel como o pasado. Lembro tantas calamidades, tantos rostros cínicos e crueis, tantas malas accións, que a memoria é para min como unha temerosa luz que alumea un sórdido museo da vergoña. Cantas veces fiquei esmagado durante horas, nun recuncho escuro do meu taller, logo de ter lido unha noticia na sección de sucesos. Mais a verdade é que non sempre é o máis vergoñoso da raza humana aparece alí. Até certo punto, os criminais son xente máis limpa, máis inofensiva. Esta afirmación non a fago porque eu mesmo matase un ser humano, é unha honesta e profunda convicción. É un individuo pernicioso, daquela liquídase e morreu o conto. Iso é o que chamo eu unha boa acción. Pensen canto é peor para a sociedade que ese individuo siga a destilar o seu veleno e que, no canto de o eliminar, queira contrarrestarse a súa acción recorrendo a anónimos, maledicencias e outras ruindades semellantes. No que a min se referir, debo confesar que agora non lamento ter aproveitado mellor o tempo da miña liberdade, liquidando a seis ou sete tipos que coñezo. Que o mundo é horríbel é unha verdade que non necesita demostración. Bastaría un feito para probar, en todo caso. Nun campo de concentración, un ex pianista queixouse de fame, e entón obrigáronlle a comer unha rata viva. Non é iso, con todo, do que quero falar agora. Xa falarei máis adiante, se houber ocasión, algo máis sobre o asunto da rata. Nestes meses de encerro, tentei moitas veces razoar a verdadeira palabra do cego, a palabra insensato. Un cansanzo moi grande ou quizáis un escuro instinto impídemo, reiteradamente. Algún día tal vez for quen de o facer e daquela analizarei tamén os motivos que puido ter Allende para se suicidar. Cando menos podo pintar, aínda que sospeito que os médicos rin ás miñas costas, como sospeito que riron de min durante o proceso cando mencionei a escena da fiestra. Só existiu un ser que entendía a miña pintura. Entrementres, estes cadros deben de os confirmar cada vez máis no seu estúpido punto de vista, e os muros deste inferno serán, así, cada día máis herméticos. De súpeto, unha súbita desgana invádeme, domíname, e circulando polo meu sangue, aprópiase do meu ser. Desganado, decido aproveitar esta mediocre sensación. Túmbome na cama, escoito música e neuronalmente viaxo ca vista hacia ese inmenso ceo que se albisca a través da fiestra e que aos poucos, con desgana, se escurece. Non penses, espera, espera que amañeza ou chova, espera que sopre o vento no teu interior, espera, así, pura, descalza, amorosamente viva, que eu respirareite durante séculos. Hai lúa chea, totalmente pálida, totalmente amarela. Hai pegadas, un home que berra, non o entendo, hai un abismo eterno, hai peixes, a porta é de cor negra, hai peixes, a porta é de cor negra, e apenas teño forzas xa para recorrer o teu corpo a bicos. As palabras non chegan. Estou nunha terra allea. Achégate, achégate a min, achégate, achégate como o vento se achega suavemente a unha flor, doce ao niño, mecéndoa. Achégate, nun serán estival, a noitiña, case entre lusco e fusco, cando a forza do sol esvaece e todo semella máis sinxelo, estareite agardando na beira dun regato. Achégate, arreconchégate, mímame, coida de min. Achégate, falaremos, falaremos de todo aquelo que é inmortal, da ledicia, do fermoso, da esencia. Anoitecerá, un espléndido ceo estrelado iluminaranos sutilmente, e a lúa encomenzará o seu arcano camiño. Paseniñamente, sen presa, sen memoria, para que vai a ter a lúa presa e memoria? As horas Pasarán e bicarémonos ao alborexar nese máxico intre en que a luz creva a sombra e faina retroceder, cegándoa co seu mudo resplandor. As follas caen sen vida, sen fala, sen significado, caen. E eu sobrevivo aquí, tirado e bébedo de poesía. E eu renego de todos vós, eu renego de min mesmo, porque a realidade non é o que parece, nin sequera o amor é o que parece. E ao lonxe, a vida semella unha sombra, e as sombras semellan o que sempre quixen ser, o que nunca fun. Naios. A furna está escura, teño medo. Non sei onde estou. Ou ve a treboada na miña testa, remo chan de queixumes. Agonía intensa dos meus sensos, salallo, non teño acougo. Os carreiros da choiva deixan pegadas no meu corpo, arrousadas como naos en maleiro. Fico tremecida nunha fraga embrullada de sombras. Berro. Morro nas mans do inverno, as follas que piso todas sequeiras. Baixo o volcán dormido do meu celme xace o espírito dun amor e un día, cando unha choiva de amor o enchoupe, un carballo grandeiro e fermoso medrará. O mar. O mar cos seus berros enforboacidos embrúllame e beiro con il. Nun salallo déixome abalar. É unha melodía garimosa que como a música medrando vai enchendo todo, ata xurdir un estoupido heroico que faime tremer. Un encerello de paixóns ao ar, a tolemia lambía os tellados. Roiñas cobertas de cadáveres tras as portas do esquecemento. Ladros de can, como as teclas dun piano desentoado. Tempos de homes nacidos para morrer. Un manto de lúas frías cobre miña face. Abrirse. Síntome podente apertada meu carballo, encentada en antigos ensoños. Agóchome en el, vou espallándome cos meus brazos pola súa ramallada millenta. Agarimada polo tempo, teimo e ábrome, embrullo a terra, revírome, aperto todo o universo, ábrome máis e máis. De súpito estou alí, apertada meu carballo, como a verdello na pedra ou vendo enmeigadas claríns en tempo. Dunha fina corda pende o recordo. O diálogo interior verte nela o pensamento, facéndola vibrar. Entón surge a emoción que todo goberna, e dela a música que con sonido melodioso se condensa no aire que respiran os sentidos. É o espírito o que loita por saír das cadeas da traxedia, que retiene un suicidio mal disimulado, teñido, velado. É a traxedia mesma, hermana da desesperanza. É un instante donde a morte sobrevine expandindo o corazón de forma irracional. Que dura se mostra a verdade cando se durme coa mentira tanto tempo. Que dañina é a luz que dá sombra á nosa ignorancia. A ti, que ti é Deus. É o rostro de Deus. Como podo orar a Deus? Na incerteza que se afoga na vontade cansina da morte onde se posa unha tisela chea de plumas. Como podería voar onda ti, se despois da esquina, sempre á volta da esquina, obrigando falsos ou filósofos, descansa o meu sitio. Como un amante da traza, son levado ao seu rostro sanguentado, a luz que acolle o sono, un sono sen esperanza, sen fe ou cura, sen ataduras nos meus ollos cegos. Nese rostro non podo atopar a paz. Afastada imaxe que engana, sabendo da miña morte, na miña sede. Así ti te luces. Voando baixo Edén, onde habita o trono, vivindo coma homes. Pasando no silencio, para ser máis grande ca imaxe, susurran en descanso eterno. Alma, errar a senda azarosa, na cima onde se eleva o ancla, pequena nave mece o alma, coberta de corales dichosa. A vida dos horrorosos de parede pasa por unha fábrica en China, unha tenda no occidente, unha compra por un ansioso, unha vida nunha casa cunha parede divisoria, absurda, maciza, na que pendurar reloxos, na que pendurar o tempo e as vidas, paredes onde pendurar o tempo, mercados en vida, que vive dividida, mirando un cuarto e sen sabelo, dándolle o cu a outro. Tic-tac, reloxo, salta da parede, deixa de contar o tempo e camiña. Toc, toc, a vida. Tic-tac, reloxo. Toc, toc, camiña. Toc, toc, camiña, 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 camiña. As costas no chan, os brazos mortos, perna dereita ao sol, perna esquerda á lúa, e a vulva colocada fronte túa. Fiquei cos xeonllos arriba, coas dúas pernas abertas, pasiva, esperei unha penetración da vida e deixei que me fixera dela. Esperei polos ciclos naturais, mentras a sacaba soñaba que me deran máis, xeonllos cara arriba, pernas separadas, deixándote levar, porque non vales nada. Na miña cova, no meu refuxio, nesta dor na que me sinto, coa que durmo polas noites, no meu refuxio, na miña cama, que é un dos meus velenos, á vez que o descanso e tamén o desexo eterno. Métome tragando a terra do monte, soño que as follas do outono cobren meu corpo e eu desaparezo nun manto de follas, de terra, de humidade, de frío e vento, nun manto de vida, porque ás veces a vida a min me falta, porque quixera ser herba e vivir estática nun monte de estrelas para poder ser comprendida por elas, comprendida polo monte e toda a súa natureza. Por iso, polas noites, sento que pertenzo á terra, que a pornografía non existe e que eu son a túa fada, unha enerxía máxica, son un anaco de terra herba, un anaco do monte que cando súmase á túa alma, volve á vida. Pecho os ollos e eu son o monte e ti es a miña auga e eu sento que son terra seca que precisa de vida, que ti me alimentas, que os dous somos enerxía viva. Porque este é o xeito de que o teu corpo non doa e debería ser a única realidade, o único xeito de entender o sexo. Que se titula Pasado, tan só iso, algo pasado. Serei breve. Aínda que se apague, a pesar de que se esgote irremediábel, como unha vida extinta, marcado en min, tan preto, ferinte, abafante, agora tan só esmagada colilla nun cinceiro. Vixio pasado, tabaquismo. Saliume así como de súpeto o empezar a ler Deus e o Estado de Mijail Bakunin. Me inspirou, por así dicilo. A conciencia cautiva no maquinal silencio do erro humano. Bágoa metálica, recanto inmisericorde, alelados sentires de corpos comestos pola ferruxe. Plana inferior ollando o altar, moralidade escravista do estatista. Redobre no silencio, baixo mármore capital. Obsoleto agrado a miserias pasadas. Bágoa metálica, recanto inmisericorde, autolesión magoante, rebelión propia transmitíbel para despertar o sentir dos corpos famentos de un mundo novo. Xustiza. Seguramente coñecedes todos unha viñeta de Castelao donde aparece o letrado que lle di ao labrego é que non sabedes ser cidadáns, e o labrego contesta ao letrado é que non se pode ser cidadán donde non há xustiza. Bueno, xustiza. Xustiza cega, inxustiza do sistema. Xustiza burguesa, inxustiza da máis extrema das dereitas. Xustiza de medios, inxustiza clasista, xustiza civil, inxustiza capital, xustiza do que manda, inxustiza cidadán, inxustiza dos magnates, xustiza dos calqueira, xustiza flaxelante das clases oprimidas, inxustiza procesal, inxustiza desangrante, xustiza cega, máis ben chosca, xustiza, inxustiza de merda. Até lançar o mote. Intemporalmente são todos os gráficos das palavras, quantas ditas repetitivas, de tal sintonia, nem sempre por igual modo sentidas, certas colagens intuitivas. Claro, eu também semeei uma das raposas de pálpebras cinzentas, secas, mas luminosas. Há de facto vulcões de chuva micótica que não alaga, a não ser de uma das montanhas paridas, também pela minha raposa, com força estrafegou as cloacas de todos que inferno de obstipação requeiça arrebenta, com força sepultará com terra a outra raposa. De facto, a redução ao nada passará pelas cascas das ostras de todos emparedados nisso. Quase o entendia, mas as orelhas cheiram o nosso dor, o asco exaramos pelas bordas peganhosas dos líquidos martelados. Também borbulham os paraísos silenciados. Caim tem sido nosso amigo do peito, mata e fornica em nome do ceifado, e as sementeiras fazem crescer nem sempre o real. Pois o plano erótico, o inclinado, também por vezes com conta nos crucifica das cruzetas da gosma ancestral, provocam intermitências que obrigam a pulular em matérias, pode ser do cio. E são por ser, mas não parecem. E a linguagem, o linguajar já tentou retirar a racha ao sol? O pescoço na altura foi servido pela língua, nem que o peixe se peide pela cabeça. E os cogumelos obrigaram as cabeças a alinhá-las na curvatura da terra. E a pele, essa fronteira que evita desmanchar o corpo, que se transforma, nem sempre com timbre calibrante, que atira para o espaço gemido, nunca calculado. Que momentos de tal beijo, nunca Judas morto, qual afar transmite por trocadilhos, nem sempre úmidos, porém com bafos de línguas afiadas. E o vento incandescente que trará tais postos espíritos castrados que não indignam os pensamentos mórbidos, que empurram os corpos a atravessar a carne, por vezes nunca dantes navegada. E a umidade cálida que sulfatiza relações, os conceitos secos, as sucussões que encolhem os corpos equidistantes, agarrados à vida. Quem não cogita, era uma desgraça se não houvesse cogitações à solta! Pois o assunto tem acentuado. O mote encimado provoca naturalmente questões que ultrapassam estes quase liquefeitos comentários. Penso que haverá partida de todos os eventos o formato da linguagem a intermear com o orador, que não tem que pensar, pois o próprio deve observar-se em primeira instância. A linguagem, por inerência, como os demais contactos, tem que ter emissor e receptor, que entre eles se entendam nos sons, nos fonemas, nas palavras, nos gráficos, nos calibres, nas pedras e demais componentes. Porém, tem que existir o cuidado do outro assédio, o aborroamento de supostas afirmações de cujas fontes não brotam sabores líquidos. Não iria comentar tais formas de pensamento se que não verificasse nesta rede opiniões que desafiam. O pensar é relativo, mesmo que se pense que não há mais nada de conspirar. E por também se verifica com que acentuados palavradores tentam saltar do galinheiro e tossem. Tenham um pensamento! Então descem à praça os incautos. Com supostas, e diria, míticas gesticulações que por vezes fazem estremecer os crentes. Nada disso! Considero que o pensamento é relativo, mas que são golpes animados de comunicação que não têm que ser apenas dos eruditos que plagiam figuras mortas, então desconsiderando em aproximação a afirmações deveras já entendidas, estudadas, esmiuçadas, etc. Pensar já existe, observo, se não com originalidade, mas que se comporte de forma entendível, que o receptor entenda que necessita de tal vociferador de recôndicas palavras, desta se escreve e que o estado social as mereça ou as deseje. Sempre gostei de ouvir o galo a cantar, o mocho pela noite a piar, mas animais há muitos que não pensam, que emitem sons sem código, que não se entendem e deixam desamparados aqueles que são os primeiros passos a pensar. As minhas saudações, e não pensei ao emitir este código, dado que não tenho a certeza que posso pensar, sem agredir quem não pensa que pensa, e passo o pleonasmo. Carta de um defunto a quem lhe fez sumir o superego. Faltará o superego, o interior dos interiores, o esconderijo que pode ser do Kafka, a cova. Residirá no desconforto das minhas atrevidas palavras, nem sempre sentidas, por quem se esconderá à superfície, que não é instituição, por muito que óbvias, que acolherá os motivos, sejam os quais, que não sejam partilhados, que penetrem até a autoestima, seja qual for o horizonte. Não há de facto funções reais, sem o alto do superego, local das últimas mas gravadas emoções, nem que o boi se mije, nem que se publique, seja na pedra ou nas bolsas gastrolibidinosas. O superego, esse não aparece de cuecas, nem tapa qualquer que seja a moda, é preciso decantá-lo, forçá-lo ao vómito. E nada mais que óbvio, porque o superego tem outra química, dificilmente se drena a si próprio. Logo, nunca chegará à redutabilidade do último ser. Confesso também que pouca espuma se nos aparece à superfície, mas engulho se encontrará, por muito que tal o ego se venha, que se possa intelectuar o verdadeiro superego, o verdadeiro motivo, a partilha da cova do superego, trouxe chocolate. E então mais se disse, estes quadradinhos de chocolate, os teus pais não os vão lamber e tragar, são para ti, meu amor, mas haverá o seu tempo de os lamber e chupar. Então por que nos dás, meu maluco, disse ela, não sabes que já tenho o meu nervo doce, meu amigo, retorquindo. E foi dito, sou um rico maluco, contudo não ouvirei o som dos teus orgasmos, mas promete meu encanto, que no momento das tuas masturbações diria vibrações orgásticas. Porta do quarto bem trancada, música aos berros, e saberás então esparramar-te na cama, enquanto chuparás um dos tais quadradinhos de chocolates, meu amor, e será doce o teu clímax. Porque todos temos recordos e l'adolescenza ainda está viva. Mi ricordo vergini campi di prurito e spighe, i banchi pasticciati, i quaderni a righe, la ricerca dell'originale, il giornale sotto braccio, il diario violato, le canne in auto. Mi ricordo come ci inventavamo la vita, come esibivamo noi stessi, e il futuro non esisteva, perché c'era l'oggi da attuarsi, nient'altro contava. Mi ricordo i baci violenti nei portoni, la convinzione di essere i primi al mondo a vivere un tale amore, il coraggio di non chiamare e la voglia timorosa di farlo, le attese lunghe in lacrime, davanti ad un telefono col filo, ad una cornetta immobile. Mi ricordo ogni suo ritorno, finché non fu l'ultimo. Mi ricordo gli altri grazie ed arrivederci, i ti chiamo domani inattesi, Gli ho paura dell'amore sfacciati, i ti rispetto troppo bugiardi, ed un cuore sempre più pietrificato. Mi ricordo la ferita sanguinolente, piangente, ininterrotta, e il senso che la vita fosse rotta. Poi non mi ricordo più niente. Dedicado ao símbolo do vosso círculo, a lúa. Luna, cos'è quel tuo sguardo indolente, oh panciuta d'alfabeto celeste? È il tuo sorriso materno o beffardo ghigno incurante? Ti interessi alla vita terrestre o pel noioso va-vai sempiterno ti sottrai al giorno sprezzante? Ma verso chi è in triste frangente tu da sempre sei solidale e solo al buio compari, dolente, per velare col tuo manto astrale ogni tedio, ogni affanno, ogni male. É un inno ao seu vento, perché Vigo inspira. Nessuno lo canta il vento di Vigo, che spazza i palazzi e infiamma le orecchie, sospinge le folle e non lascia tracce, poi sfocia nel mare e perde ogni voce. Perché Vigo un gran nome della cultura italiana, Pier Paolo Pasolini, un simbolo della libertà dell'espressione. Babele. Un altro maiale si arrampica sulla liana che conduce al cielo, appena sbranato un uomo. Fiori viola sepolcrali perdono i petali, ma scendono gli angeli a raccoglierli. Le menti impazziscono, i cuori collassano, i cani hanno smesso di abbaiare. Ogni senso perduto, ogni codice infranto e nuova libertà conquistada. Formigas vermellas soterrándose no azucreiro. A mañá de agosto amenceu solleira, aínda que algún neboeiro ameazaba con atoldar o día de vran. Na vaca do coche levábamos todo o necesario para pasar aqueles días de lecer. Polo vidro dianteiro precipitábanse as paisaxes como relampos e golpeábanos a vista igual que uns visitantes inesperados. Nunha estación de servizo que atopamos polo camiño, enchemos o automóvil de combustible e espreguizámonos cuns grolos de café que nos serviu un home desleixado na solitaria cafetería. Na comisura dos labios penduráballe un cigarro que lle fumegaba cara ao entrecello. Cando divisamos o axitado mar da Lanzada, oíase un son que se cadra viaxara no tempo. Xurdía do interior da capela semellante aos queixumes que foxen da vítima dun feitizo no momento de expulsalo. Poucos minutos despois chegamos, había unha morea de xente, o balbordo de diversas linguas e acentos transportábanos a un mundo metido nunha cubeta. Nos primeiros días da nosa estancia tamén visitamos Armenteira, o seu mosteiro do século XII, coñecemos a súa lenda. Alí sentimos o acougo que reflectían as pedras seculares e gozamos dos diferentes lugares do fermoso Val do Salnés. As festas que se facían na praia da Lanzada ata o amencer vencellaban a realidade e a maxia dunha terra. E vimos como a nítida auga acollía unha moza espida que tomaba as nove ondas, mentres un mozo tocaba un dilleridú e unha melodía ía nacendo no oco da madeira. Os demais ficamos en trance como frade Ero, co chirlar do paxariño na quietude da fermosa paraxe de Valdedeus. Ese espazo convidaba aos longos paseos en auténtica liberdade e a dormir en plena fusión coa natureza. De súpeto, vin un milleiro de formigas vermellas que se soterraban no bote de azucre que estaba enriba da mesa pregable. Logo, do lado esquerdo, debuxado na tea azul da tenda, o meu corpo deitado nunha grella era devorado polas lapas dunha grande fogueira e unha lingua enorme, semellante á dunha serpe, intentaba auxiliarme das chamas e das gadoupas dun garfo que me espetaba. E polo meu oído dereito asomaba entre o fume unha cadela de frade. En fronte miña, como saído da secuencia dun filme de medo, un vecho erguíase ameazador. O que máis me asustou foi que o vecho era auténtico a calquera outro. Non posuía ningunha característica que o fixera diferente, excepto. que ás meniñas se lle dilataban como as dun felino. Tiña as patas ensanguentadas e no chan xacía un corpo inerte que ben poidera ser o meu. Uns berros arrepiantes percorreron a extensión do lugar. As luces acendéronse e a miña man mollouse no subor fría da miña fronte. Apagáronse de novo as luces e o camping ficou envolto no silencio da noite. Un grilo negro acampa nas fondas rodeiras que deixou un coche gris ao fuxir. É meu amor esta vida, este mundo de mentiras. Son meu amor estes tempos, o soño do falecemento, o soño do demo que mata e morre no propio veleno. É súa man a que tapa meus beizos, é esa man a que afoga, é esa man que mata. Son todas estas as almas tamén que viven no máis cruel inferno. Son estas as almas caladas, son estas as almas dormidas, son estas as almas mancadas. É meu amor tan difícil rematar coas moedas. Se todo o pobo se erguera, amor, o amor se faría na terra. Son meu amor as mentiras, os enganos que nos atan. É a prisión do diñeiro, o opresor que nunca marcha. Eses teus ollos que choran, amor, choran por todas as almas que sen sabelo camiñan na man da Santa Compaña. É a túa pel e o teu corazón, e os narices e as almas desperten do soño e se ergan contra o demo que nos mata. Quizais algún día me erga eu tamén e mire que ergueita eu son máis ca el, e que se ergueran todos os irmáns e todas as forzas contra o capital. Os demos e as bruxas abono e as árbores brotan no mundo e o soño.